tarde a todas e a todos. Bueno, tarde, boa noite xa, claro. E moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí para presentar ademais por primeira vez os largos e longos campos de Liño Azul. Tanto é así a primeira vez que estábamos falando antes de que os libros aínda huelen a novo, porque saiu de imprenta aí que unha semana e pouco, que eu non sei moi ben en que día vivo, me tes que perdonar. Entón o tema temporal levo así moi... E ademais hoxe ainda asinaches o primeiro. Bueno, entón, eso tamén é non porque non lle pidan que os asine pola rúa, é porque como non vive aquí, pues eso, deso tamén podes falar despois, axuda a que se den estas situacións de exclusividade. Bueno, moitísimas grazas a Cartabón por acollernos, claro, que ademais eu agora, pois, desde que vos poño cara, ademais de voz, pois me sinto máis na casa aínda. E ben, eu estou aquí en calidade de editor, que é algo que fago moi poucas veces en Galaxia, porque eu son responsable de comunicación, entón me dedico así a outras cousas como máis pasaxeiras e rápidas do que a primeira vista debería ser a literatura ou en moito menos unha novela, supoño. Pero de cando en vez deixanme facer así, colarme aí nesas labores, e a verdade é que disfruto moito. Disfruto moito tamén porque teño sorte de que van chegando a min textos ou proxectos que me interesan. Hoxe o que imos facer é que eu vou falar moi pouquiño, entre outras cousas porque son de falar moito, entón así a ver se digo que falo pouquiño, falo pouco, non sei, a ver como funciona isto. Pero sobre todo porque eu penso que o máis importante que nos fale da novela sexa Isaac. Os largos e longos campos de Liño Azul, que chegou a min xa con ese título, que nada máis ver o título, pois xa me gustou, non vou mentir. Non vou dicir tampouco que en ningún momento eu non lle quixera cambiar o título á novela como editor, porque eso tamén sucedeu, pero ao final acabei namorando eu tamén do... O sea, realmente, cando vin, foi unhas cousas que me gustou, despois a miña mente editor pensou, Dios mío, é un título demasiado longo, pero ao final volvín namorar outra vez. Pois dicía que chegou a min así un pouco de casualidade, bueno, falando porque antes de ser editor e autor ou tal, somos colegas, e entón, pois eu non sabía que Isaac tiña aí unha novela, e de repente me dixo, bueno, pois estou aquí traballando nunha novela, tal, e eu lle dixen, pois mira, a min de vez en cando deixan meditar, entón isto estaría moi ben, se eu puidese lelo, e bueno, ainda pasou un tempo en desa conversa e tal, pero de repente un día chega a min a primeira metade de Os largos e longos campos de Liño Azul, porque ainda estabas aí traballando nela, e eu acto seguido dixen, non, eu quero ter isto, o sea, a ver como facemos, pero eu quero ter isto ímolo sacar, eu quero ter isto. Non vos mentirei, o proceso final ainda foi lento, pero creo que pasaron como casi un ano e pico, 2 anos, desde que empezamos a falar. Pero creo que iso tamén se nota na feitura da novela. Creo que calquera persoa que comece a ler os largos e longos campos de Liño Azul, que na miña cabeza é os largos e longos campos, o sea, é que senón isto vai... Claro, o Liño Azul, todo idesme entender, imos abreviar. Cando xa me puxen aí a traballar con el e iba a sair e tal, eu penso que calquera que o lea se vai dar conta de que, como en todo o que escribe Isaac Xubín, xa sexa narrativa ou poesía, todo está moi medido, todo está... non vou dicir que todo está moi pensado, porque é algo que me gusta moi pouco, e ademais sería mentira, ademais todo eso sería mentira, porque un non pode pensar conscientemente palabra a palabra 220 páxinas, porque senón o tolo que protagoniza esta novela sería Isaac Xubín, que igual é Isaac Xubín, non o sabemos. Pero sí que creo que está moi pensado nun nivel, moi medido, moi sopesado, e eu fui consciente dese proceso, eso foi unha parte moi bonita. Outra cousa que me gustou moito é que, despois de todo isto, despois vai falar Isaac, eu vou facer preguntas e ele vai falar. Outra cousa que me gustou moito é que me parecía que os largos e longos campos, tendo en conta que ademais Isaac viña de gañar o premio da crítica, de narrativa, por Non hai outro camiño, realmente
era un cambio, o sea, había algo novo, había algo de fresco, e penso que é moi difícil conseguir iso cando o teu anterior traballo pois foi premiado, cando se puxo o foco en riba dese traballo, non creo que a presión é extra, e ver que realmente, ou polo menos aparentemente, iso non lle afectara ao que estabas escribindo, tamén me sorprendeu e me animou a tirar para diante. E despois xa veu o proceso de edición e o meu último flechazo xa foi pois o debuxo da cuberta, que por suposto é obra de Xubín, porque ele é poeta, narrador, cantante ocasional, non sei cantas máis cousas máis, e entre outras cousas pois fai tamén as cubertas ou os debuxos do interior do seu libro. Eu realmente que tiven que facer moi pouco, non foi moi fácil, disfrutei moito. Falábamos antes que eu lín esta novela 4 veces e a verdade, pois, non vou dicir que as 4 veces as disfrutei igual porque mentiría, xa a cuarta un está cansado e a terceira, pero sí que souben que era unha boa novela porque en todas as ocasións atopei algo novo que me fixo querer seguir lendo, ou que fixo que me prendese nesa páxina, ou que fixo que me prendese nese momento. Entón, bueno, ese penso que é o maior motivo que vos podo dar a todas e todos vos para que vos acheguedes despois de hoxe, ou se fixeche xa outra vez a ler esta novela. E, bueno, xa sen máis vou pasar, porque temos aquí un breve esquema que me estou pasando moi polo forro, a preguntarlle cousas a Xubín, e se a máis poño así contra a parede e fala ele. Non tes saída por aí, ademais. Falaba desas 4 lecturas e de que en cada momento hai algo que prende, non? Eu, como ademais de ser editor ocasional, escribo tamén ocasionalmente, últimamente máis ocasionalmente aínda do que edito, me preguntaba, cando lía unha novela como esta, que veredes que é unha novela moi fragmentaria e que ten moitas historias en paralelo, non? E na que acontecen moitas cousas, cal é o detonante pro escritor? O sea, cal é a orixe dun texto como este? Cal é a escena ou o detalle que fai que un decida escribir esta novela, non? Porque ao ser unha novela con tantísimas caras, unha novela na que, repito, na que un pode prender en detalles tan distintos en cada historia, eu como creador non podía deixar de ter curiosidade por saber cal foi o detonante, o orixe ou a primeira imaxe ou frase dos largos e longos campos de Liño Azul. Xa, esa é a pregunta. Moitas grazas por vir, moitas grazas a xente de Cartabón e moitas grazas a Galaxia e a ti concretamente por axudarme e por ler tantas veces a novela que non nos lín tantas veces, que foi o que, pois quizáis é a historia do personaxe que de alguna forma enfía o resto de historias, o Rubio. Foi lendo, bueno, en teoría estaba estudando para un exame en Belas Artes, en Pontevedra, e fun buscando libros que non teña que ler, se quería facer o que quería facer, e decateime de que tiñan como 20 exemplares dun mesmo libro na Facultade de Biblioteca de Belas Artes, de Oliver Sacks, El hombre que confundió a su mujer con un sombrero, no que, bueno, Oliver Sacks fai como un resumo de casos cos que tivo que traballar como neurólogo. Unha das partes son excesos e outra defectos, e nunha das partes de defectos falaba dunha persoa que tiña unha enfermedade que era basicamente que non tiña memoria. Bueno, tiña memoria, hubo un momento na súa vida de adolescente en que tivo un trauma e ese trauma fixolle perder a memoria a partir de aí. Entón, todo o que lle pasou hai uns minutos, pois todo iso o esquece. E máis aló da sorpresa de atopar que puidese haber xente a que lle pase iso, foi o ler o diagnóstico do doutor, as consecuencias de que che pase algo así, non? Que é o feito casi de non ter identidade ou non ter memorias, e o
feito de non saber moi ben onde estás nin quen és. E ao mesmo tempo unha cosa que me sorprendeu é de como a xente que ten estas enfermedades ten unha moi boa capacidade para narrar, o sea, para reinventar a súa identidade. Cando ve a alguén que lle fala e que el nese momento se decata de que quizáis debo coñecer a esta persoa, pois esa persoa, o que ten o enfermo, bota man dos poucos recursos que ten, das cousas que se acorda, para pensar, es fulanito que vivía non sei onde, entón outro dille non, e entón vai a outra, crea outra narración. Claro, o problema disto, e é cando estes doentes poden entrar nun shock, é cando o interlocutor sempre responde negativamente e eles xa se quedan sen posibilidades, non? Entón vense ante un baleiro. Entón, bueno, o paradigmático é que na novela que esta persona que non ten memoria, ao mesmo tempo é o que enfía os argumentos, as outras tramas da novela. Realmente, eu creo que ese é como unha das túas, ou ata agora, é unha das túas marcas, así, como de estilo. Quero dicir, este fragmentarismo, enfiar varias historias. Veredes que realmente Os largos e longos campos é un creocabezas, é algo, dices que ir encaixando as pezas, bueno, as pezas van encaixando tamén, pero require que ti encaixes as pezas para chegar a ese final pechado ou para ver a historia no seu conxunto. E iso era algo que tamén pasaba en Non hai outro camiño. Pero eu, cando lín esta novela, sentín que había unha gran diferenza e que o mellor tamén ten que ver con isto que acabas de comentar a propósito dese personaxe protagonista, bueno, esa persoa sen memoria. E que eu penso que neste libro, en cambio, hai unha vertente humana moito máis traballada. Quer dicir, os personaxes evolucionan máis ou están máis traballados e ao mellor sí que perde peso, aínda que sigue estando o fragmentarismo, aínda que sigue estando esa serie de historias encaixadas que é moi característica túa, perden o mellor peso outros temas ou outra vontade de estilo respecto a algúns temas, sexa, pois, non sei, a distopía ou... Non sei que opinas, que bisagra hai entre ese libro e este libro novo. Na outra novela quería facer fincapé en como os habitantes dunha cidade se interrelacionan entre eles. Entón necesitaba unilos de algún xeito a todos, sino que fose un xeito mínimo. Aquí as tramas ou os personaxes, malia que estén nunha encrucillada, eles non poden escoller que camiño seguir. A situación os obriga a coller un camiño. Entón, creo que ese feito me permitiu falar máis da psicoloxía ou construir mellor os personaxes que non hai outro camiño. Precisamente como esa imposibilidade de que poidan avanzar fai que te deteñas máis no factor psicolóxico. Sí, porque a única opción que eles teñen é de como se toman o feito de non poder escoller. E despois hai outra cuestión que tamén ten que ver coa tua maneira de narrar, e diría incluso tamén, bueno, porque non coñece aquí a Xubín, pois tamén é moi bo, narrador oral non eres moi bo recitador, non sería eso, máis ben. Bueno, non sei, digo por non pisarlle etiqueta a ninguén, que igual non se che chamo narrador oral e despois hai alguén que... Pero creo que é o cuidado que tes coa lingua. Quen coñecemos a túa trayectoria vital, podemos creer que precisamente ese cuidado que tes coa lingua deriva mellor pois de que seas autor dun dicionario galego-éuscaro, que te interesases por o éuscaro nun determinado momento, que a túa parella sexa catalá, non sei. Bueno, creo que intento compensar o feito de que falo moi mal. Vivir fora. Pero supoño que como para min a lingua ou as linguas sempre foron algo moi consciente, quizás igual eso tamén o levo a hora de escribir, que me gusta, supoño que cando faz algo dun xeito moi consciente, pois máis reparo nos detalles, non sei. Para min, ata os 10 anos, o galego era a lingua que falaban os meus avós, algúns dos meus tíos. Non estudaba galego porque vivía fora, entón, a la que non cheguei aquí,
non tive en galego non foi algo material para mí. Despois fui un neofalante con todo o que iso implica. Despois decidín aprender euskera, que tamén foi algo moi voluntario, aparte nun lugar onde incluso falar euskera, falar a propia lingua tamén é algo relativamente raro, polo menos que a xente que o mantén aínda moita porque o fai conscientemente. Despois en Irlanda, sí, e tamén sigue coa miña compañera que é catalá, pois o feito de que decidíramos que ela falase en catalán comigo e eu en galego con ela e non seguir digamos que o fácil que sería que os dous falásemos en español, pois tamén é algo consciente, pois supoño que quizá iso tamén se leva cando escribes, pero bueno, non sei ata que punto pode estar relacionado, podes non ter todas esas experiencias e tamén querer escribir dun xeito concreto con relación a lingua. O sea, non crees, pero no meu caso penso que sí, penso que por min ven por esta situación. Por esta vía. Sí. Falando diso, o libro ábrese con unha cita de Achaga que está só en euskera. E non hai unha traducción de baixo ao galego, algo que é raro, e eu como editor debería dar conta disto, pero como está o autor aquí, que foi o que tomou a decisión, vou vos deixar que dé conta el de por que nada máis abrir o libro hai unha cita nunha lingua que, home, que lle a case todo o mundo e que ademais é bastante inescrutable, e por máis que saibas outras linguas. Entón, Penso que a estas alturas da historia que atopes unha cita noutra lingua non debería importar. Non, porque eu creo que se pos en Google a cita E sae. e bueno, e fíxeno precisamente porque eu sei que iso é doado atopalo e creo que quen o escriba e o busque atopará algo máis que se eu traducise ao galego. E iso ten moito que ver, isto ahora vai quedar moi enfiado, pero é porque iso temos falado moitas veces. Isto ten moito que ver tamén, eu creo, co modelo o mellor de lector que ti buscas cando escribes a novela, que é un lector activo. Eu penso que o xeito no que mellor se disfrutan todos os teus libros, pero este en concreto é precisamente indo a buscar. Non vou dicir que sexa un libro cargado de referencias, porque non me parece, ou non referencias explícitas, pero sí que creo que todos os teus libros tocan en algún determinado momento temas que dan de sí para seguir investigando, non? Neste caso, por exemplo, o tema da psiquiatría ou o deporte, que aparece o rugby, ou... Quero dicir, que sempre buscas determinados nichos de mercado, non? Sí. Supoño que ninguén é... Bueno, que eu quero un lector activo ou eu quero un lector pasivo. Simplemente, cando escribo, gústame escribir do que me gusta, do xeito que me gusta e introducindo cousas que me gustan. Entón, lóxicamente, se o meu lector ten igual as mesmas referencias que a min ou lle gustan as mesmas cousas que a min, pois, cando no texto descubre esas chiscadelas ou esas referencias, pois, lóxicamente, gustarache moito máis que se non as coñeces. Despois houve unha cousa que foi que, bueno, ainda que leva moi pouco tempo o libro nas librarías, pois hai lectores aí veloces, e, bueno, xa tivemos unha primeira recensión moi positiva, vamos celebrar, desta novela, non? E nesa recensión falábase de Os largos e longos campos de Viña Azul como un thriller, que foi algo que eu que lín a novela 4 veces, pois me sorprendín. Unha porque me encaixaba pensar que era un thriller, pero eu, mentre o lía, todas as veces que o lín, nunca pensei que alguén o pudese considerar un thriller. Pois eu que escribín tamén me sorprendeu. Pero ben, pero quero dicir... Dixen, carai, escribí un thriller. Pero poderías aí considerar... Sí, en certa forma sí. Digamos que hai un misterio, non? Esta persoa, o rubio, non ten memoria, o doutor que o está tratando que é novo, en principio chamalle atención, pero despois, polo seu historial, non sabe se é bo para el que o doente se cure ou non, porque foi ingresado dun xeito un pouco extraño, entón ao final cree que
que é mellor para el que todo o status quo se manteña, parece que el cree que alguén o trouxe ali precisamente para que se quedase ali e ninguén o pudese topar, pero ao mesmo tempo o feito de non saber a súa identidade, de que non haxa datos relativos á súa identidade, tamén a el lle chama a querer saber algo máis, e despois hai uns amigos, lógicamente, desta persoa que o están buscando, pois dicen, pois vale, sí, pode entrar, inda que realmente iso é unha trama, son dúas tramas de outra, no medio de outras, non? Pero é certo que esta, a identidade do Rubio, quen é, e os problemas que ele ten de memoria, si que enfían todo un pouco, todo demais, o que acontece, e entón, pois, por iso, pois iso, bueno, que sí que se podería poñer a etiqueta con Cirilo. Despois outra tamén que a min me pasou con esta novela, e aí xa para que fales un pouco sobre esos temas, que me daba a sensación de que a diferenza mellor de outras cousas que ti xa escribiras, había determinadas temáticas que ata agora eran como as máis, eu creo que igual non as máis preeminentes na tua escrita, ou sí, pero sí as máis sinaladas polos lectores, non? Pois o mellor a vontade de expresar conceptos que teñen que ver coa crise, pero nun sentido social ou político, non? Sempre movéndote así como nestes temas considerados aí serios por según que lectoras e lectores, e en cambio cando lín Os largos e longos campos tiña a sensación de que iso estaba aí, pero que en realidade os temas máis importantes, por exemplo, eran as relacións familiares, as relacións de parella, que tamén tenía que ver un pouco con isto que falábamos antes, de que me daba a sensación de que os personaxes, precisamente pola situación na que estaban, falaban o mellor máis diso, ou quixetes indagar máis niso. Quizáis na novela anterior, a situación histórica na que eu quería encaixar a novela era moito máis ampla, viñenlles os personaxes dende máis lonxe, e entón, nese aspecto, os personaxes tiñan menos que dicir, pero aquí as tramas son moito máis de algo que lles acontece agora na novela, e entón teñen que decidir, digamos que viñen definidos por eles mesmos e non tanto por a situación. Pero eras como máis consciente de estar tratando esos temas novos, ou estar facendo algo que a mellor non fixeras a toda agora, nese sentido? Ou é algo que te das conta agora? Ou a mellor non o pensas? Non sei, supoño que é algo, igual hai determinados detalles ou situacións ou argumentos que ti nun momento quixeches denunciar, dices, pois isto moléstame, vou escribir algo sobre isto, e o metes, e digo, se escribo unha novela vou meter algo disto. Pero despois, cando todo empeza a cohesionarse na escrita, e todo empeza a coller unha forma, un fío, todos os argumentos, todas as tramas, os personaxes, esqueceste diso de que querías dicir iso por algún motivo. Falamos xa bastante sobre a cuestión das distintas tramas, de que hai moitos personaxes, bueno, de que un pouco sempre te moves neste fragmentarismo, pero algo no que non tocamos aínda, non perdido que ibas a dicir. Que tamén outra cousa que axuda a iso que comentabas é que na outra novela a grande parte dos personaxes formaban parte da mesma xeración, máis ou menos tiñan a mesma idade, mentres que aquí non. Eu creo que iso igual tamén axuda a que podas falar de relacións de familia ou... Sí, de relacións que ten que ver máis con ese factor. Bueno, todo isto nos está conducindo a decir que esta novela é, se vos gustou anterior, este mellor. É o que estamos vindo aquí a defender. No, pero, quero dicir que a anterior está moi ben tamén. Tamén me gustou, E Lina antes de ser editor de Xubín. Incluso antes, no, xa éramos amigos. De feito Lina porque nos fixemos amigos. Pero xa así, para ir así pechando cousas que non nos quede nada sin comentar, hai outra característica que sempre está na túa narrativa e que aquí se volve a repetir, que é a deslocalización, que é non só non querer que saibamos de que cidades ou que espazos estás falando, senón máis a vontade de que pareza que é un lugar que non existe, aínda que todo, absolutamente todo, nos remita
a lugares que máis ou menos coñecemos, non? Entón, esta tensión de, por un lado, querer deixar claro que non existe, bueno, que non existe, que non existe no mundo real, e ao mesmo tempo que todo nos remita a referentes que podemos ver clarísimamente. De onde che ven esa obsesión por marear así o no? Diría que me ven polo da primeira novela, pero mentira, porque esta creo que empecé a escribila antes, pero penso que quero que o lector lea a novela sen esa bagaxe que temos cando sabemos de que nos están falando. Se eu digo que esta novela está ambientada en Galicia e ambiento en Galicia, haberá moitas cousas que están acontecendo aos personaxes do que ti, precisamente por ser galego, que tes unha bagaxe inconsciente de todo, pois eso o meterás na tua lectura, ainda que non sexas consciente disso. Entón, gústame que o lector, cando acceda como un lugar máis limpo, como sí, dicer, máis así como en branco. Na outra novela era pensado, porque, en certa forma, era un engano, non? Pero neste caso En este caso, é simplemente esa sería esa razón. E despois xa así unha... Inda que aquí sí que hai referencias a lugares que existen e non me importou. Sí, Por pero... exemplo, falase da estación de Abando, que é a estación de Bilbao. Entón, calquera persoa que o lea saberá que eso está acontecendo en Bilbao. O sea, non me importa xuntar os dous planos, sí, o plano do irreal e o... E despois xa unha pregunta así moi de entrevista de domingo pola mañán, que sería ti que eres poeta e narrador, sí. crees que influi de alguna maneira estar escribindo nos dous xéneros, estar traballando nos dous xéneros? Porque a mí acabas de dicirlo, non? Que esta foi unha novela que empezaste antes que a anterior, o sea, pola que pasaron moitas cousas, e por lo tanto pasaron libros, pasaron xéneros, pasaron historias. Eso influe de algún xeito? Bueno, igual non me quere contestar, Se di apenas resopla. Penso que non Estou me identificando con él. penso que non escribo igual cando escribo poesía que cando escribo. No, eu dou fe de que non. Penso que hai algo diferente, non? Porque non sei. Pois mira, por exemplo, non considero que cando escribo poesía quero ser moi concreto con algunhas cousas, mentras que aquí non me importa que poidas localizar os sitios ou Sí, que che pareza real que poda existir este sitio ou non sei. E en cambio no poema pensas que intentes ser máis Pero non sei se concreto. iso ven dado porque eu o penso así ou se porque os dous xéneros dan para cousas diferentes. Pois eu quedei así tranquilo, non sei se vos parece que podemos facer, non sei se alguén quere preguntar algo, se alguén ten algunha curiosidade, que pode ser da novela ou non, igual tes curiosidade por Isaac Xubín, así en xeral, e tamén nos vale unha pregunta. Ou se ti quedaches con ganas de dicir algo. Estás pensando niso. Que te preguntei aí sobre todo, que querías... Penso que me preguntaste todo, non? E algunha cousa máis que non faláramos. Xa pensaba eu. Efectivamente, había un factor sorpresa. Bueno, pois non sei, se te parece, case se lees un fragmento. Vale. Que isto é algo que non se fai normal, é que eu non vou a presentacións de novelas e libros de relato, porque teño que ir a de todos os poetas amigos, entón, pois claro, xa ves, eso che dá moito chollo. Non sei se isto se fai normalmente, pero se non se fai, me gustaría empezar a estilalo. Que os narradores, por favor, lean tamén fragmentos do... Algúnas faixes. Yolanda Sí, e nas que teño ido faise. Claro, pero Yolanda tamén é poeta. E os narradores que son só narradores? Algúns tamén. Algúns tamén? Sí, Bueno, algúns tamén. entón nada. Non estamos innovando nada. Olvidadlo. No. Esa serie de vídeos disponibles na página de YouTube da librería, unha desas presentacións Ah, ves, e lendo eso ao final. Podes botarle unha ollada a todos os E fago vídeos. unha Hai un poquinho enquisa. de todo, hai un poquinho de Pois todo. facemos unha enquisa. Vamos a facer un estudio sociolóxico. Vamos a facer... Daqui vais a ir un estudio sociolóxico. Perdón, Isto é un minuto. Algo de Ata aquí un propuxeches? minuto.
Vale, pues sí, le. No, le todo. Segue o tempo a meterse en primavera. Chegarán axiña os días de calor e sol nos que resultará imposible traballar no interior da espesura da foresta. A través dunha estreita pista de terra de accidentada xeografía interior da Illa Grande, unha muller e un adolescente viaxan nunha motocicleta na que saíron da vila para dirixirse cara ao acubillo da frondosidade do monte, onde as casas fican lonxe e son escasas as herdades. Até que chegan ao pé dun coto onde encomeza unha touza esgrebia e aí, entre as duras raigañas do toxo mesto, gardan a motocicleta. A poucos metros do lugar en que a ira agochara a propia unhas horas antes. Adivíñanse dende aquel lugar terras costentas e un pouco máis alá, na parte máis baixa dos terreos, unhas leiras plenas de carballos, idóneas para sangueiras de lobos, traficantes e fantasías, o lugar cara ao que se dirixían. Non ollando ninguén, e sabedoras das vereas de toda a illa, seguiron a súa ruta, nai e filla, a pé, en silencio estrito e co desexo dunha chuvia refrescante que non se agarda, por un sendeiro en baixada e tripado por elas mesmas dende o primeiro día en que o percorreron. Entre carballos de folla densa, fundida na terra que comeza a secar, ausente xa da follateira podrecente que deixa o inverno, e como se pretendese permanecer agochada ao carón dun gran penedo, hai unha bella casiña con medio teito esborrallado. O novo obradoiro, o que mudaran os seus traballos ilegais para despistar a policía e máis o exército. O sinal da muller franqueouse a porta e apareceu a filla máis bella, a Ira, que leva no lugar dende primeira hora da mañá e agarda a que a nai, Raíra, dea os retoques finais ao produto realizado. A rapaza máis nova, Iandara, dedicaríase a mirar con atención, aprender e escoitar a muller igual que noutrora fixera a Ira. Saudáronse en voz baixa e entraron naquela frágil edificación de 4 paredes. Sobre a superficie irregular dunha mesa que tentaba imitar as feituras dun banco de carpinteiro, xa estaban colocadas en rigorosa orde as pezas e os padróns fundamentais para armar 5 pistolas de calibre 45, réplicas exactas da M1911. Poderían elaborar algunha máis no mesmo período de tempo, pero elas, por seguridade, só traballan sobre pedido para desfacerense axiña de todas as armas fabricadas e agochar ben os padróns e o material sobrante. O traballo realizado durante as horas previas da mañá fora excedente, non semellaba necesaria ningunha rectificación ou corrección, polo que a muller calculou que as 6 horas que tiñan por diante antes de que a Iria tivese que baixar a vila para entregar a mercadoría eran máis que suficientes para rematar. Comezaron as tarefas de limadura e soldadura, cinguíndose con fidelidade extrema aos padróns, e despois dunhas poucas horas envoltas as 3 mulleres no único marmurio das follas dos carballos, as pezas ian collendo a forma, xa identificable mesmo para os ollos dun profano, das diferentes seccións principais coas que finalmente montaran as armas. Entón a muller sospira fondamente. A Ira pásalle un pano grisco que limpa as mans e Iandara, coñecedora do significado deses movimentos, encamíñase ao lugar onde repousa o xantar da familia armeira. A bolsa de plástico contén 3 bocadillos que a moza vai sacando de un en un e repartíndollos as compañeiras que están sentadas nun pequeno cómaro a 10 metros do obradoiro. Hai tamén unha gran botella de auga aderezada con zume de limón e 3 pezas de froita. Iandara, que foi quen elaborou e montou os bocadillos, é a última en encetar o xantar e en canto acaba de mastigar o primeiro bocado, mira a nai que tamén a está a mirar a ela. Transcorren uns segundos, case un minuto de silencio, e xusto cando a Ira vai comentar que a nova localización do taller é moito mellor, con diferencia cas anteriores, Raíra faille un aceno súpeto coa man para que cale e pregúntalle a Iandara cal é a súa opinión sobre a comida. Se considera que os bocadillos están igual de bons que cando é ela, a nai, que nos fai. A rapaza afirma convencida que, malia que están tamén moi bons, non están tan saborosos como os da súa nai. A Ira, que xa sabe por onde vai a muller, asiste a conversa sen insistirse. Sabe tamén onde acabará o diálogo. Raíra continúa a lección improvisada e pregúntalle a rapaza desta volta se hai algo que distinga a cada unha das pistolas que fabrican, malia que a elaboración das pezas pase por varias mans. Non. Entón a nai continúa e explica a diferenza, que hai cousas que se poden aprender, pero non se poden ensinar, e cociñar é unha delas. É esta imposibilidade a que totaliza a experiencia da cociña, por iso é algo tan único e individual. Nada, moitísimas grazas unha vez máis a todas e a todos por estar hoxe aquí e
nada, que lle digades aos vosos colegas que mañá estamos en Compostela e pasado en Pontevedra e que o pasastes moi ben hoxe aquí, entón que vayan. Grazas unha vez máis a Isaac por deixarme ter sido o seu editor e por deixarnos publicar en Galaxia esta novela. Grazas tamén a Cartabón outra vez, outra volta, e que nos vemos na seguinte. E agora, se queredes, podemos asinar un exemplar. Xa que subí. Mercadoría eran máis que suficientes para rematar. Comezaron as tarefas de limadura e soldadura, cinguíndose con fidelidade extrema aos padróns, e despois dunhas poucas horas envoltas as tres mulleres no único marmurio das follas dos carballos, as pezas ian collendo a forma, xa identificable mesmo para os ollos dun profano, das diferentes seccións principais coas que finalmente montaran as armas. Entón a muller sospira fondamente. A Ira pásalle un pano gris co que limpa as mans e Iandara, coñecedora do significado deses movimentos, encamíñase ao lugar onde repousa o xantar da familia armeira. A bolsa de plástico contén 3 bocadillos que a moza vai sacando de un en un, e repartíndollos as compañeiras que están sentadas nun pequeno cómaro a 10 metros do obradoiro. Hai tamén unha gran botella de auga aderezada con zume de limón e 3 pezas de froita. Iandara, que foi quen elaborou e montou os bocadillos, é a última en encetar o xantar e en canto acaba de mastigar o primeiro bocado, mira a nai que tamén a está a mirar a ela. Transcorren uns segundos, case un minuto de silencio, e xusto cando a Ira vai comentar que a nova localización do taller é moito mellor, con diferencia cas anteriores, Raíra faille un aceno súpeto coa man para que cale e pregúntalle a Iandara cal é a súa opinión sobre a comida. Se considera que os bocadillos están igual de bons que cando é ela, a nai, que nos fai. A rapaza afirma convencida que, malia que están tamén moi bons, non están tan saborosos como os da súa nai. A Ira, que xa sabe por onde vai a muller, asiste a conversa sen insistirse. Sabe tamén onde acabará o diálogo. Raíra continúa a lección improvisada e pregúntalle a rapaza desta volta se hai algo que distinga a cada unha das pistolas que fabrican, malia que a elaboración das pezas pase por varias mans. Non. Entón a nai continúa e explica a diferenza, que hai cousas que se poden aprender, pero non se poden ensinar, e cociñar é unha delas. É esta imposibilidade a que totaliza a experiencia da cociña, por iso é algo tan único e individual. Moitísimas grazas unha vez máis a todas e a todos por estardes hoxe aquí e nada, que lle digades aos vosos colegas que mañá estamos en Compostela e pasado en Pontevedra e que o pasastes moi ben hoxe aquí, entón que vayan grazas unha vez máis a Isaac por deixarme ter sido o seu editor e por deixarnos publicar en Galaxia esta novela. Grazas tamén a Cartabón outra vez, outra volta, e que nos vemos na seguinte. E agora, se queredes, podemos asinar un exemplar. Xa que subí.